Estamos aquí, yo creo que para presentar unha cousa moi emocionante dentro do centro, que é o éxito que ten nestes momentos a cortometraxe de Dairas. Os protagonistas están aquí rodeándome. Eu como directora os presento e nada máis. O que sí quería decir é que é realmente importante para o centro, e eu como representante da comunidade educativa quero salientar que é importantísimo o que teñen feito estes neños, sencillamente por un motivo: eles venen aquí a recibir formación, información, pero neste momento han cambiado o chip, e eles teñen feito unha cousa que pode ser que a outras persoas lle sirva de algo. Eso é importante. Eles non han recibido, sino que eles han elaborado a cortometraxe que todos coñecemos e que o sábado próximo ás 21 horas no Teatro Principal poderemos volver a presenciar. Que recibimos as felicitacións, a directora e o centro recibiu as felicitacións por parte do Consello de Cultura, que enviou unha carta de educación, a toda a comunidade educativa, aos participantes, a directora do centro e ao centro, onde poñía expresamente que é o primeiro centro de Galicia que recibe este galardón. Eso é o que poñía na carta que chegou a dirección do centro. Gustaríame que os protagonistas que están aquí, que si sean os que falan, e entón antes deso quero rematar con dúas cousas. Insistir en que os sábados se proxecta, xa vi que tomastes nota, que por favor a xente nos apoie e que acuda masivamente, que a entrada é gratuita sin invitación, porque é un día que imos a facer algo especial, é unha proxección especial. E decir que Dairas non rematou, que non é un último proxecto que se chama Obxectivo 10.000, que é unha sorpresa, e que estamos traballando durísimamente nel para poder publicar un libro e os DVDs. Cando sorpresa, non? Xa vos lo acabo de decir. Vale, pois agora remato. Publicar o libro e os DVDs e xa está, agora xa está, xa non hai volta atrás. E conseguir moitos cartos para enviar ao campamento de Tinduf. Sabedes, porque xa falamos máis veces, que a idea original partiu dese sitio. Eu na miña mente unha e outra vez vin todas esas imaxes unha e outra vez e me situei virtualmente nese lugar miles de veces e miles de situacións intentei colocarme ali. Non estiven físicamente, pero ese foi a iniciación. Entón, houve unha promesa, que os alumnos están aquí e o saben, que intentaríamos xuntar cartos para aí e estamos nese objetivo final, traballando. Hai dúas persoas que están traballando durísimamente nese proxecto, que son o profesor e compañero e amigo Carlos Loureiro, e outra persoa que non é deste centro, que é de Edicións Fervenza, que é Xosé Luna. Están traballando durísimamente para poder levar a cabo ese libro con poemas de poetas en principio estradenses, que non se descartan outras posibilidades, por iso non era para anticipar tanto, pero xa da igual. E publicar ese libro, ese DVD, e recaudar fondos para enviarlles alá. Eu creo que o máis decepcionante é facer un traballo, pasarte moito tempo facendo e ao final que se borre, como nos pasou co Premier. Unhas 3 veces, facendo a mesma imaxe para incluíla na cortometraxe, que se borrara e tela que facer un día tras outro, o mesmo traballo. Non. E para min creo que iso foi o peor de todo, que ter un traballo feito e logo que se borrara. Cargueime cos meus compañeiros na maqueta. Tamén levamos moito traballo porque tiñamos que probar moitas cores, moitas misturas para que fora creíble, e coa axuda do profesor San Xosé pudemos conseguirlo, pero tamén levou moito traballo. Esta zona somos os de montaxe, tamén podemos decir que sufrimos bastante por complicacións técnicas, pero certo é que mereceu a pena, porque ver o resultado nunha pantalla tan grande impresiona. É un traballo moi gratificante e resulta moi agradable ver como o teu traballo é recompensado, tanto con premios como por comentarios de familiares e amigos, e entón as penurias todas que pasamos durante esas tardes nas que se borraban os traballos e todo eso, pois están altamente recompensadas. Somos os que facíamos a maqueta,
E, bueno, ao principio, pois, non tiñamos moitas ideas na cabeza, pero claro, había que poñer en práctica e foi un pouco en última hora cambiar detalles que ao principio non eran así, pero tiñas que conseguirlo como fose, entonces pois ter que apurar porque os outros necesitaban, os de montaxe necesitaban xa o fondo para sacar as fotos e bueno, ao final vimos conseguido e ver o teu traballo que houve tanta xente en tantos sitios, pois a verdade é que siénteste bastante ben. Quiero dar las gracias al que se encargó de la maqueta, Joan José, por tener que aguantar un grupo de alumnos tan así que formamos tanto escándalo. Pero lo bueno de todo este trabajo ha sido que nos hemos podido conocer mejor y hemos compartido experiencias que antes no habíamos vivido nunca. Y bueno, pues lo mismo que dijo ella, que ahora verlo, todo el esfuerzo que hemos hecho, todos los compañeros juntos, ahora verlo en pantalla grande, en que toda la gente se está enterando de lo que hicimos y eso pues resulta agradable. Bueno, eu era un dos que facían os monicacos ca pastelina e, bueno, pode parecer moi fácil, pero tivemos moitos problemas porque logo a hora de facer a película manchábase, rompíase, había que volver a facer o mesmo muñeco unha e outra vez, mirar ben o tamaño que tuvera, pero, bueno, todos esos problemas non foi máis que aumentar o orgullo agora ao final que está todo feito. Temos tanto recoñecemento, a pesar de que había moita xente que dicía que non o íamos conseguir. Bueno, pois que miren agora. Pues hacer los muñecos fue muy difícil y también cuando se rodó la película muchas veces tuvimos que volver a hacerlos y pasamos mal, pero al final... Pues a mí me queda mucha cosa que decir, nada más que fue muy gratificante ver todos los premios que estamos consiguiendo ahora, después de tanto trabajo tanto duro, después de tantos sábados madrugando para venir a trabajar, y que cada vez que hiciéramos algo al casi punto de terminar se tuviera que corregir, no queda mucho tampoco nada más que hablar. Un placer traballar con esta xente, a pesar do que me dixeches de que non nos teño que aguantar para nada. Penso que creamos un grupo con un ambiente bastante propicio de traballo e estou contentísimo con os alumnos que traballan na maqueta porque estaban sempre voluntariosos e dando ideas, incluso profe, porque non collemos este material, este outro. Para mí foi verdadeiramente gratificante a pesar de todos os problemas que se foron agora enumerando. É verdade que tivemos moitos problemas, pero bueno, eu me vou ficar con esa sensación gratificante do traballo e tamén do traballo recoñecido, non? Penso que estamos todos orgullosos deles. En este momento, quiero que quede constancia, aquí tenemos un motor que nos empuja a todos, un motor que tira por todos nós e que non nos deja en paz. E ese motor es Miguel. Y yo, de verdad, Miguel es que siempre está con cosas, siempre está dando la vara, pero se lo agradecemos infinito porque estos momentos son emocionantes. Y yo quería, en este momento, taller de creación artística, le vamos a hacer un gran aplauso a Miguel, que se lo ha merecido. ¿Vale? Venga. Bueno, é imposible, claro, eu dixeno mil veces, pero non me cansaré de dicilo, eu digo o mesmo ao contrario, vale, sabedes que eu vou na dirección contraria, polo tanto, eu estou moi orgulloso de todos, xa agradecí, non é porque agora me pase o micro, pero xa sabedes que o fixo públicamente e o farei sempre, e a directora sabe que eu estou moi contento que o equipo directivo, que se non fora así estas cousas non sairían adiante, iso é absolutamente imposible, con Xoán, con Álvaro, con María, con os profesores, pero se alguén de verdad se merece estar extremadamente contento é con esta xente e con outros alumnos que colaboraron nun tema tamén da banda sonora que non están aquí porque quixemos ou pensamos que, bueno, o equipo que traballou todo o ano que
fixo, digamos, todo o traballo, entre comillas, non? Pero a maioría están aquí. E logo, pero hai os rapaces que cantaron tamén en directo, todo eso. Entón, de verdade, agradecer a todos os alumnos, que para eles foi aprendizaxe, pero para mí, personalmente, e isto é a título personal, para mí é impresionante a experiencia que vivo con vos, o sea, é algo indescriptible, non? Que xa me pasou en traballos anteriores de formas diferentes, e algo que me queda, pois, non sei, nun dos sitios máis íntimos que eu poida ter como algo fantástico na miña vida. Por lo tanto, o agradecido teño que ser vos, teño que ser eu, sobre todo cara a vos, cara aos alumnos e alumnas que facedes posible que eu sexa tan feliz. Xoiería Fondevila. Se queres sorprender cun bo agasallo en ouro ou prata, en Xoiería Fondevila somos especialistas. Xoiería Fondevila. Garantía, calidade e bo servizo coa experiencia de máis de 50 anos. Tamén temos as mellores marcas en reloxería. Xoiería Fondevila. Praza de Galicia, número 15, a Estrada.